compañeiros no Festival de Nadal. Durante 2 horas gozaremos de diferentes actuacións, onde veremos pasar por este escenario a artistas que sacarán o mellor de sí para entreternos. Co cal, sentadeos cómodos, que o espectáculo vai comezar. O noso primeiro convidado esta mañá é xa un vello coñecido por nós, Romeu Temprás, de segundo bachillerato D, que vai interpretar 2 cancións. A primeira delas é Sonata La Tempestad de Beethoven e a segunda Ritoula Tempestad. Un forte aplauso para él.
de Bels, que tocarán coas placas. Tras iso, os grupos de primeiro bacharelato A e B farán Burritas Habanero Rock. Un gran aplauso para eles.
Pade, unha alumna de primeiro de bacharelato D, que hoxe vai a cantar a canción El Patio, de Pablo López. Un aplauso para ela. Sofía, Eva, Laila, Greta, de